Partido Popular de Boiro, a través das novas xeracións, decidiu este ano realizar unha campaña de recollida de xoguetes baixo o lema Nadal Solidario, doa xoguetes, regala ilusión, para que os nenos das familias con menos recursos do municipio non se queden sen o seu agasallo este Nadal. Durante a fin de semana, os populares instalaron unha mesa informativa na Rúa Peonil, e ao longo destas próximas semanas, aqueles interesados poderán entregar tamén os seus xoguetes na propia sede da formación, na Rúa Norberto Pijuán. A Comisión Parroquial de Santiago de Lampón, organizadora da Cabalgata de Reis, será encargada de repartir os xoguetes ás familias. É unha iniciativa do Partido Popular de Boiro, das novas xeneracións do Partido Popular, e que é mellor que para coordinar esta campaña que o cuarto rei mago de Boiro, que é do Marcelino Somoza, o organizador da cabalgata. El que cada ano nos trae un sorriso aos nenos e incluso aos maiores, non? Que ese día nos sentimos un pouco máis nenos, para coordinar esta recollida. Dende a Comisión Parroquial agradeceron o xesto, que posibilitará que ningún neno do municipio quede este ano sen o seu xoguete. Pensado, pois, sobre todo para todos os nenos e para todas aquelas familias un pouquiño máis vulnerables e máis desfavorecidas que poida haber entre nós. E do que se trata, pois, efectivamente, pois, esta recollida de xoguetes, doa xoguetes e regala ilusións. Ese é o que queremos facer dende a Comisión Organizadora da Cabalgata de Reis, regalar ilusión, non solamente aos nenos, senón tamén ás persoas maiores, aos avós, aos ancianos e ás persoas enfermas. Regalarlle pois un sorriso, regalarlle ilusión, ánimo, optimismo, esperanza. A campaña de recollida de xoguetes dos populares estará activa ata o vindeiro 3 de xaneiro.